Damos comezo o acto protocolario de entrega de certificados que é o que conseguistes durante 6 meses. Pili, doiche a palabra para que conduzcas o acto. Vale, muchas gracias, Dalia. Bueno, buenos días a todos. Llegó el día. Acabaron estos 6 meses que fueron volando. Le doy la bienvenida al director xeral de Orientación y Promoción Laboral, don Alfonso Marnotes, a nuestra queridísima alcaldesa Dalia García Couso, a nuestras conselleiras Rosa Cabado y Yolanda Pérez, a los miembros del equipo que trabajamos ahí codo con codo durante estos 6 meses, a todos los alumnos del Obradoiro que estuvimos ahí trabajando, estudiando, haciendo exámenes, trabajando en la obra, esos 6 meses con ilusión. Vamos a dar paso a la entrega de diplomas, tanto por parte de la Xunta de Galicia como por parte del Concello de Melide, que ya sabéis que son de gran importancia, y esperemos que así sea para vosotros. Os voy a ir nombrando, si os podéis ir acercando y vais recibiendo cada uno de vosotros los diplomas, y así ya los tenéis en vuestro poder. El módulo de prevención de riscos entón funcionou ben. Enhorabuena. Aí tes. Moitas gracias. Natalia Amaro Baliño. Casanova Monteagudo. Aitor Cuesta Loureiro. Parabéns. María Fernández Buján. Bravo. Gracias. Antonio Penas Conde. Bravo. Carlos Serrano González. Parabéns. Lucía Baliño Arias. Gracias. Gracias. Alejandra Vázquez Mosquera. Nerea García Mosquera.
Lucía Val. María del Mar Novo Veiga. Andrea Núñez Rodríguez. Yolanda Rojo Blanco. Alba Rúa Miguel. Ruth Varela Quintela. Iván Vázquez Álvarez. Natalia Vázquez Pereira. Y por último, Joana Villarreal. Le vamos a dar la palabra a José Alfonso Marnotes González, el director xeral de Orientación y Promoción Laboral, para que nos dirija unas palabras, y luego ya cerrará este acto nuestra alcaldesa Dalia García Couso. Pois moitas grazas, alcaldesa, concelleiras e concelleiro, docente, directora, docentes. Quero agradecervos primeiro ao Concello terme convidado. O conselleiro, lamentablemente, que quería compartir con vos este momento non pode, non obstante, asinou todos os certificados veñen asinados personalmente por era man, o sea que ainda que non pude ver se quería, pois efectivamente ter ese pequeno detalle de facer unha asignatura personal e non algo máis impreso ou oficial. Dito iso, quero agradecer ao Concello a oportunidade de poñer en marcha este obradoiro, de poñer esta iniciativa de formación e emprego en colaboración con Xunta. É unha iniciativa útil, é unha iniciativa exitosa. En ese sentido, hai que agradecer tamén á directora, ás docentes e docentes, ao persoal administrativo que tamén deu soporte a un obradoiro que non é doado de montar desde o punto de vista administrativo, non? En ese sentido, tamén os estou moi agradecidos. E, desde logo, aos alumnas e aos alumnos, felicitarvos por ter rematado este período de formación, por ter rematado este proxecto de emprego, por ter posto a disposición dos veciños e veciñas de Melide pois os espacios que se acondicionaron e se melloraron. Porque ese é o objetivo dos obradoiros de emprego. A Xunta de Galicia puso en marcha entre o ano 2016 e o ano 2017 100 obradoiros de emprego en toda Galicia, este é un deles, e temos un triple objetivo. O primeiro objetivo é a formación. Queremos formación para o emprego, que as persoas que participan no obradoiro reciban unha formación que lle resulte útil para integrarse ou para continuar no mercado laboral, e que, ademais, esa formación sea unha formación certificada, homologable en todo o territorio nacional. Os dous certificados de profesionalidade que se impartiron aquí, o de actividades auxiliares e o de mantenimento de servicios de zonas verdes, eses dous certificados son válidos en todo o territorio, aprobados polos Ministerios de Educación e de Emprego, e acreditan que a formación que se impartiu no obradoiro é a oficial e homologable.
Ese sería o primeiro obxectivo, formación cara ao emprego. O segundo obxectivo é, por suposto, pois, mentras dura o obradoiro, estuvestes facendo un traballo remunerado durante estes 6 meses, ademais de recibir a formación, estuvestes traballando, estabades recibindo un salario por eso. Ese é o segundo obxectivo. Ese traballo, que é un traballo remunerado, ademais son prácticas laborais. Saídes do obradoiro con formación e con experiencia laboral. Xa estivestes traballando, neste caso, para o Concello de Melide, para a Xunta de Galicia, no obradoiro de emprego. E un terceiro obxectivo é que o vosso traballo se perciba, sea útil para a comunidade, sea útil para as veciñas e os veciños de Melide, que disfrutarán desos espacios e que constará ali que efectivamente foi un traballo realizado por o obradoiro de emprego. Ese será tamén parte do vosso currículum, xunto co certificado de profesionalidade e as nóminas, tamén a experiencia laboral, a esa vida laboral en estos 6 meses, tamén foi parte do currículum, e non de unha maneira menor, ese traballo. É público, é notorio, e volvo a ver agora o resultado, efectivamente, de un dos dous espacios nos que traballastes, pero eso tamén forma parte do vosso currículum. A cidadanía pode percibir que o obradoiro foi útil, que o vosso traballo foi un traballo ben feito, ben realizado, e nese sentido os desexos dou os parabéns e as felicidades. E, por último, o obradoiro se pecha, empeza, digamos, a parte difícil, que é a inserción no mercado laboral, a continuidade no mercado laboral. Nese sentido, non ides estar solos, en solas. O Servicio Público de Emprego de Galicia está aí, os orientadores laborales están aí, tanto da Xunta de Galicia como do Concello de Melide. As administracións teñen sempre as portas abertas. Temos especialistas para decir, con esta formación que ti tes, podedes, efectivamente, acudir a estas empresas, podemos facer prospección de emprego chamando as empresas, tamén podemos asesorar no autoemprego, por suposto, ao mellor poden salir de aquí iniciativas de autoemprego, de persoas de persoas autónomas ou de cooperativas ou de economía social, e tamén pode salir unha terceira pata. Recibir unha formación, algunha dela se referirá a alcaldesa, porque, xa mo comentou, hai unha formación reglada e outra que non o é, pero tamén é importante, e o mellor poderes continuar esa formación, ir a cursos máis especializados ou de máis nivel que, apoiado nesta formación que recibistes aquí, pode todavía mellorar as vosas empregabilidades. Tedes abertas todas as opcións. En ese sentido, as portas das administracións van a estar sempre abertas. A do Concello de Melide, por suposto, a da Xunta de Galicia tamén. Desexarvos sorte e moitas grazas. Para o Concello de Melide, pois é unha honra ter un ano máis un obradoiro de emprego, porque poñemos moitos dos nosos esforzos en conseguir, en levar adiante proxectos que melloren a empregabilidade dos nosos mozos, das nosas mozas, aqueles que teñen máis dificultades para atopar emprego e darles tamén unha formación complementaria. En ese sentido, teño que sentirme orgullosa como rexedora municipal a hora de sempre apostar por iniciativas deste tipo que sexan a formación xunto con prácticas remuneradas e con algo moi importante no mercado laboral de hoxe en día, que é un certificado de profesionalidade, porque sabedes que o obradoiro ten a finalidade que moi ben explicou o director xeral, que é que vos formedes, pero que ademais teñades eses dous certificados que neste obradoiro apostamos por esas dúas vías. Entón, por esa parte, este é o día no que tedes entre as vosas mãos o diploma acreditativo, pero que ven por un traballo de 6 meses que levastes a cabo gracias ao equipo directivo. O Concello de Melide leva a cabo estes proxectos con moito impulso, son xa 4 as experiencias que levamos en este sentido, xunto con 2 escolas taller, e seguiremos traballando en este sentido para levar a cabo proxectos na vila que podan repercutir aos veciños e veciñas de Melide. Supoño que este verán, cando algún de vos vai á playa fluvial e vexa o rego funcionando, sentirase parte de esa obra. Esa obra que seguramente traerá moitos piropos, por así decirlo, xa que era moi demandada, porque sabedes que aquí no verán a playa fluvial é un lugar moi transitado tanto polos propios melidenses como polos veciños que nos acompañan, e que vai a volver a ter ese rego tan necesario en esa parcela que parecía pequena,
pequeniña, pero que finalmente creo que vos deu bastante traballo. Tamén nos centramos e oímos a ver, a ver un antes e un despois, que xa foron moitos os parabéns que nos deron os veciños por acondicionar unha zona do Camiño de Santiago moi preto do casco urbano que estaba desdeixada porque era un espazo moi grande que non tiñamos maneira de acondicionar se non fora por vos e polo vosso facer. Co cal, iso é algo que queda no pobo, algo que seguramente cando pasedes por ali explicaredes que fostes parte del e que vos sentiredes orgullosos. Por eso, tamén parabéns. E agora queda o difícil, se acaba o Obradoiro, se acaba unha fase da vosa vida laboral, porque realmente vos formastes e estuvestes traballando ao mesmo tempo, co cal, de aí, agardo que utilicedes todas as ferramentas que pon a vosa disposición a administración para buscar oportunidades, que as hai. Quero subliñar en este sentido, vos o coñecedes porque o edificio multiusos alberga moitos servicios, non só foi a vosa sede durante estes 6 meses, a vosa sede docente, seguro que coñecestes moito do edificio multiusos que ao mellor non coñecíades, que é o viveiro de empresas. Hai un viveiro de empresas que está a disposición dos emprendedores, que ten tanto asesoramento presencial da Cámara de Comercio de Santiago de Compostela, ca cal colaboramos, como do Departamento de Orientación Laboral do Concello, que está a vosa disposición para todo aquilo que necesitedes, xunto cos instrumentos que ten a Xunta de Galicia de maneira gratuita. Con eso tamén colabora a Consellería de Industria con nós, senón tampouco non sería posible ter unha técnica de emprego no Concello, e tamén temos o viveiro, que é un despacho que para futuros obradoiros vamos a facer, se os chegamos a ter e a conseguir, que é a nosa vontade. Vamos a ter un día dedicado para os alumnos traballadores que conozcan os viveiros de empresas. Que se fai ali, onde se pode ubicar un emprendedor e que oportunidades hai para que o teu plan de empresa, no caso de que algún de vos queira poñerse ali, con esta idea, con outras, con unha formación da que estamos falando hoxe en día ou con calquera outra, porque temos a sorte que neste obradoiro hai xente moi variada, hai moita xente nova, porque se apostou por esa franxa de idade, porque sabemos que é unha franxa de idade na que fai falta formación e na que fai falta experiencia laboral, que é o que dan os obradoiros. Sen máis, que sepades que hai todas esas ferramentas, que o Concello de Meride foi en estes 6 meses a vosa casa e seguirá sendo, as portas están abertas para calquera dúbida que poida surxir, que nos sentimos orgullosos do traballo que realizastes nos espazos que traballamos, que son o Camiño de Santiago e o Río Furelos, e que este día, este final deste camiño, deste periplo, tanto para o equipo docente, que me consta que se volcou con vos, porque, bueno, temos unha relación fluida e calquera cousa, pois sempre intentamos facela no mellor e solucionar no menor tempo posible, pois que vos valga como experiencia, que non vos quededes na casa nunca, sempre hai oportunidades no lugar menos pensado e que o disfrutedes, porque é un día dedicado a vos, que sepades que o Concello pon moito entusiasmo neste tipo de proxectos e que seguiremos traballando sen dúbida alguna para conseguir outros obradoiros e seguir formando en novas certificacións profesionais a nosa vila. Sen máis, nora boa a todos, desexarvos moita sorte na vosa vida profesional futura e que nunca vos cansedes de petar a porta, porque se unha porta se pecha, hai 1000 ventanas que se abren e non sabe nunca onde vai acabar na vida. A mellor se forma por unha parte e lle gusta outra cousa e é onde se queda aí profesionalmente. Estamos vendo, agora que as novas tecnoloxías é un mundo inmenso, non o desaproveitedes. E nada máis.